A aldea de Tuiriz, no concello de Ferreira de Pantón, celebra dende 2019 a Festa da Malla, na que se recrean as tarefas necesarias para separar a palla do centeo. De boa mañá, as veciñas e os veciños reúnense nas inmediacións da aira ataviados con roupa da época e dispóñense a subir ao monte no que xa está segado parte do cereal. Pé, en burro e en carros de vacas, iníciase o camiño cara aos campos, cargados coas ferramentas necesarias. Os animais, que xa coñecen o camiño, déixanse guiar mansamente ata o seu destino, sabendo que logo do duro traballo terán o seu merecido descanso. Vamos cargar os carros, o burro e a besta, de mollos, o carro hasta os estadullos e baixamos para mallar cada despois. Para quitar o grau, e a palla por un lado e o grau por outro. E por baixo sacar aí a tarde, con pouciño. Nos campos de centeo xa están feitas algunhas medas dende o día anterior. Cóntanos un veciño que hai máis de 40 anos que non se fan estes traballos. El mesmo tivo maquinaria para mallar, pero deixou de utilizala nesa época. Eu tuve unha máquina destas de secar, ya tarde, como está esta. Que habrá 40 e pico anos. E depois xa deu un día a cosechadora e deixouse de secar. Antes todo este monte, que hai moitas hectáreas, estaba todo de pan. É feito, é moi carvacas e a mao, cabao a mao, moita xente. Pero no pueblo había muchísima xente daquelas, o mar da xente había 10 personas nunha casa. A comer daba, porque como se traballaba ao monte, pois daba para comer. Pero era mala a vida. Había que traballar moito para ganar pouco, para comer nada máis. E eso non é rentable. Hoxe xa, bueno, pero daquelas valille vida a xente marcharse, porque todo o mundo mellorou, ganou cartos e mellorou salud en vida, porque isto era un sacrificio. Mentres uns van segando o centeo, outras van facendo e atando os mollos para facer a meda, que se deixará secar e se baixará en carros á vila. Queredes auga? Non, gracias. Hai que ir inducindo, José. Lucas, vai abrindo para direita. O correcto atado, que evitará que os mollos se desfagan, require unha boa técnica que só se adquire coa experiencia. As atadoras de xeonllos calcan o feixe contra o chan e rematan o atado cunha volta que só mans expertas saben realizar. Hola, ¿qué tal? Un poco para arriba. Si hablas, te conocerán. Soy el viejo del pueblo. Si hablas, te conocerán. Está aí, mira. Algúns veciños lembran cando facían estes traballos. É verdad. Traballou nesto tamén. Soy Sí, aquí na terra. Tocoume. Cando foi o último ano que se fixo así, procurei por a festa, pero É que non sei por que eu viñen a este pobo, pero levo aquí 40 anos, pero xa non se facía mallas. No meu pobo pois fará, os últimos que recordo, tería 14 anos, 15, 16 anos. Se daquelas tocábanos carretar a palla. Igual. Así os novos eran os que carretaban a palla, sí. Vanse desfacendo as medas no campo e vanse cargando os carros coa palla. Só algúns expertos saben cargalos de xeito correcto para que o peso vaia ben centrado. No caso contrario, diríase que o carro vai traseiro ou dianteiro, segundo onde se acumule a palla, e someteríase ás bestas a un traballo incómodo e innecesario. Hola, baila. Ai, perdón. Estou perdido. Hombre, si se van acostumbrando desde aquí arriba é Ten mellor. que aprender o catecismo. É mellor que lle vaya tocando algo desde aquí arriba que desde abaixo. Queda un. E como todos os anos, chegou o momento de facer a foto de familia, na que saen todos os que participan nela. A continuación, emprenderase o camiño de volta ata a eira da aldea, onde se mallará o cereal. Outro veciño de Tuiriz fálanos de cando se recuperou a festa e do tempo que estivo sen poder celebrarse por causa da COVID. 2017-18. E levaba sin facerse malla aquí no pobo. Puf, desde que se hizo la última malla, yo recuerdo cuando era pequeño, imagínate. Y bueno, empezamos a hacer, plantamos el centeno y se nos ocurrió de hacer la fiesta, recopilar como se hacía antes y la gente se puso a hacer la fiesta. El pueblo todo se unió. Y ya llevamos ahora la quinta edición. No, veñen, anda a Jerusalén, anda a casa. Por enganchado non escapa, non se move. O tato... No, iba enganchado o tato de esa. Pa que... Na casa de Jerusalén está cheio. Bueno, decían anda a granxa, pero ao mellor... Comeza agora o proceso da malla tradicional. Os operarios, situados a ambos lados do cereal, vano golpeando rítmicamente cos mallos, unhas barras de madeira curtas e pesadas unidas a un varal longo cunha correa. Convén axustar ben o ritmo para non golpearse uns aos outros e tamén para que o traballo de separación do gran da palla sexa regular e efectivo. Por ser un traballo moi pesado e feito a pleno sol, os malladores e malladoras teñen que ir cambiando a quenda cada pouco tempo. Durante un tempo conviviu a malla tradicional coa realizada por medios mecánicos. A Campeva, acrónimo de Campolongo Pérez Varela, é unha máquina automática de mallar fabricada en Pontevedra, que facilitaba moitísimo os labores agrícolas. Movida coa toma de forza do mesmo tractor que a arrastraba para posicionala no seu lugar, facía os traballos de mallar, erguer a palla xa sen gran e peneirar o froito sacándoo separado para que o recollesen as coañadeiras. Dende a meda vanse pasando mollos aos operarios, que os desatan e os meten de xeito ordenado no cargadeiro da malladora. A sincronización entre os traballadores facía que o fluxo de traballo fose constante. Dependendo da zona de Galicia, o propietario da malladora cobraba o seu traballo en función do tempo ou do número de mollos, dando este último método lugar a discusións e renegociacións no caso de que os feixes fosen demasiado grandes. Na saída da máquina, varios homes van recollendo a palla para gardala seca e limpa de gran nun palleiro, mentres que pola outra parte da máquina, as coañadeiras fan o traballo pesado de ir recollendo en sacos o gran, sempre dentro da nube de po e palla que desprenden os mecanismos da malladora. Os primeiros mollos de palla limpa construirán a base do palleiro e delimitarán o seu perímetro. Sobre eles irase elevando ata chegar á altura que os operarios consideran adecuada. Esta palla será usada durante o resto do ano, principalmente para acomodar os animais nas cortes, e logo deste uso convertirse en esterco para fertilizar de novo os campos. En Galicia, os traballos como a malla foron feitos tradicionalmente de xeito comunitario, colaborando toda a veciñanza. O propietario do cereal a mallar compensaba o traballo facendo un almorzo a base de pan, queixo, viño e outros produtos da terra. Almorzo no que se participaba con moita ledicia, servindo tamén de descanso no medio do traballo. Aguzar o cuchillo. Un cachiño. Un cachiño de rosca. Rosca, toma. Veña, rosca. Non está dando moito. Ale, un tranquilo. Quero un cachiño de queixo. O queixo sí, por favor. Toma, toma. É igual, corto máis, home. Sí, pero fino, gordo, fino. Aí, non lle levo do dedo, que senón... Pero, tranquilízate que te conozco. E despois para arriba. Aí, aí. As malladoras Sistema Suizo foron fabricadas tamén no País Vasco nos anos 50 e tiveron versións especiais en Galicia adaptadas aos minifundios desta terra. A forza motriz viña proporcionada por un motor diésel externo que lle transmitía o movemento cun sistema de poleas e correas que permitía adaptalas ás circunstancias do terreo e mover tamén outros apeiros como os erguedores. De novo vánselle pasando mollos aos operarios. Un deles desátaos e o outro introdúceos na máquina ben paralelos ao rodelo, que os sacode e fai que se desprenda o gran. Na saída da máquina vaise recollendo a palla con forcadas e xuntándoa cunhas varas de vimbio que axudan a trasladalas ao lugar onde se vai erguendo o palleiro. Con este tipo de malladoras faise preciso realizar o peneirado e aventado do gran de xeito manual ou noutra máquina separada denominada erguedoiro, que tamén podía ser movida a man, co motor universal ou, máis recentemente, cun pequeno motor eléctrico. Tocáballe en moitas ocasións aos rapaces mover esta manivela, por ser un traballo monótono, pero non excesivamente pesado nin perigoso. Cos traballos realizados, chega o momento para o xantar e a festa en comunidade. As comidas comunitarias de campo e mantel da época, nas que a familia dos propietarios do cereal que se mallaba invitaban a comer os veciños que axudaban nela, deixaron lugar á festa de mesa corrida, pulpeira, carne ao caldeiro e churrasco. E, por suposto, música. A música dos gaiteiros que fan que os traballos sexan máis liviáns e a vida máis feliz.